Do 21 ao 23 de setembro, Coliseo Noela de Noia acolla a segunda edición da Mostra de Teatro Afeccionado, na que participarán cinco grupos de teatro. A Mostra de Teatro de Noia amplía a participación de grupos de teatro na súa segunda edición. Este ano contarase coa particularidade de que participan cinco grupos de teatro de varios concellos, Noia, Lousame, Rianxo e Ribeira. A Mostra de Teatro desenvolvese dende o 21 ao 23 de setembro no Coliseo Noela. As obras están pensadas para un público familiar, sendo unha delas para maiores de 16 anos. Este ano eh, xa nos vamos a eh, cinco, de eh, distintos eh, concellos veciños, como serán a Asociación Matacandrís Teatro de Noia, ca a obra Quén anda aí, dirixida por Rosa Bañas, a compañía A Barquiña Azul, que son de Noia, Nunca xulgues un libro, unha portada pola súa portada, dirixida por Alicia Pombo, e Olga Insua, a agrupación Teatrando Alecrim, de Lousame, Feliz 1990, dirixida por Adriana Castro, a agrupación de Teatral Criaturas Rianxo, As Salvaxes, dirixida por Xa Mosquera, e o Bardoiro de Teatro do Grupo de Ribeira, Evolución e Involución, dirixida por Daniel Gómez. Eh, bueno, cando eh, decidimos desde a Consellería de Cultura poder facer unha mostra de teatro eh, infantil e juvenil, primeiro por darlle unha salida a demanda que había de grupos de, do Concello que sí que están tanto dos colexios como de sitios eh, particulares como pode ser, por exemplo, de, da parroquia da Barquiña creíamos necesario darlle pois, a súa fecha. Non? Este ano quixamos xa facer algo pois, moito máis elaborado, tuvemos máis tempo para poder facelo, de feito, pois, mandou unha subvención tamén á Diputación da Coruña. Dende a Concellería de Cultura de Noia pensan en dar un paso máis de cara ao próximo ano coa posta en marcha de talleres e unha mostra de teatro na que se aumente a participación de grupos dos Concellos de Arousa Norte en Muros Noia. Eh, para que isto pois, poida ir a máis, ir perfeccionando moitas cousas e pensar que xa solo na comarca, cando falo comarca tanto Ría Muros Noia como a comarca de Arousa Norte pola Ribeira Rianxo, eh, pobre Boiro, pues pensar que se poden ir sumando e entre todos poder facer unha mostra de teatro aficionado infantil. Cal sería un dos objetivos a marcar desde a Concedería? Pues que poder haber algúns talleres eh, enfocados a eh, bueno, pues todos os afeccionados que queiran eh, practicar teatro, pues poder ter un sitio e eh, poder disfrutar de un sitio tan, tan importante como é o Teatro Coliseo Noela que temos no Concello. O xa sea que vamos a poñernos como obxectivo continuar con esta mostra, darlle bueno, pois pues, máis realce e perfeccionar todo o que poidamos e tamén intentar por o ano pois, pues, facer algún taller para que algúns nenos ou incluso falar tamén cos colexios para saber se si o poden demandar como actividade. A idea do Edil de Cultura é a de crear un rexistro de artistas afeccionados de distintas categorías e compartir con todos os concellos, dando así maior promoción aos artistas da zona.